Ben, entramos nos rabos e preguntas. Sofía. Ben. Primeira pregunta. ¿Está colocado o alumeado de Nadal en todas as rúas contratadas? Non. ¿Está contratado o sea, está posto o alumeado na rúa Venezuela? Non. ¿Está posto o alumeado na rúa Uruguai? Non. ¿Está posto o alumeado na rúa Brasil? Non. ¿Está posto o alumeado na rúa Cuba? Non. ¿Está posto o alumeado na rúa Marcelino Parrondo? Non. ¿Está posto o alumeado na rúa Faustino Santalices? Non. ¿Está posto o alumeado de Nadal na rúa Carreira? Non. ¿Está posto o alumeado de Nadal na rúa Outero Pedrallo? Non. ¿Está posto o alumeado na avenida 25 de Xullo? Non. ¿Está posto o alumeado de Nadal na fachada do Auditorio Municipal? Non. ¿Está posto o alumeado de Nadal na avenida do Balneario? Non. ¿Está posto o alumeado de Nadal na rúa Evaristo Bahamonde? Non. ¿Por qué? ¿Cal é o motivo de que a día 14 de decembro este alumeado contratado non este en todas as rúas? ¿Quién es el responsable de supervisar este contrato? ¿Este responsable está supervisando e haciendo cumplir los trabajos y las actuaciones que está realizando a empresa adjudicataria? ¿Cumple ese coprazo de ejecución del contrato? No. ¿Comenzaron los trabajos o día 2 de noviembre? No. ¿Realizóse a prueba do alumeado o día 30 por la noche o o día 1 de diciembre por la mañana? No. Estaba sin montar. ¿Cumpriuse o prazo de manter encendido o alumeado do 1 de diciembre o 6 de janeiro? Como acabo de nomear, más de la mitad de las rúas están sin o alumeado contratado y pagado. Bueno, evidentemente, dado esta cantidad de incumplimientos, pues pediremos informe o responsable del contrato y esto tiene que informarse y justificarse, evidentemente. La verdad es que se irá bastante mal. ¿A empresa adjudicataria Edo Carballiño? Non. Señor alcalde, ¿vostede acaba de escoitar o mesmo camín? No, que escoite, o que? Non lle interesa. No, en serio. A ver, ¿vostede teñe prohibido falar os seus... ¿Vostede teñe prohibido falar os seus concelleiros? Non. Non? Só os deixa claro, despotricar? Cando quero deixo falar. Entón, que pidan a palabra. Por que me están interrumpindo? Siga, por favor. A quen... Siga, por favor. Eu, claro, eu estaba falando. Ah, bueno, non me di conta. Si, eu... Silencio. Gracias. Ben, por que este ano se gastaron pois o triple de cartos no alumeado de Nadal que no 2011, por exemplo, que se montou o alumeado de Nadal por 6.000 euros, no 2017 por 12.000 euros, no 2019 por 15.000 euros, perdón. No 2020 vamos en 22.000 euros. Dada a situación económica de crise e demais que estamos vivindo, o Concello do Carballiño ten cartos para gastar así de forma discrecional. Decían vostedes que teñen que subir o IBI porque non hai cartos. Pois a ver onde os gastamos. O do alumeado de Nadal cheira podre. Cheira podre, digo yo de verdade. Como non temos toda a información que pedimos, en parte estamos desinformados porque pedimos acceso ao expediente e non o temos, non se nos facilitou a transparencia nos seus procedimentos. Sabemos que non é tal, non existe. Entonces reiteramos
entrou o venres. Reiteramos a petición. Reiteramos a petición, bueno, o mellor si se dedicaran a darnos acceso expediente e información e non sair os medios a engañar os veciños, vostedes, pois tiñamos todo máis claro. Sí, ríase, señor Fernández. ¿Puedo continuar o seguimos con los bufidos? Bien. ¿Dónde están publicadas las bases para subvención de las ayudas aprobadas en la primera fase de 120.602 euros? A mí dijeron aquí en pleno que esas bases estaban publicadas. Yo no sé si es tan difícil decir, no están publicadas. Lo que pasa es que eso es mentir, eso es engañar. Dixeron a vostedes en plenos, está grabado, ¿eh? ¿Teñen elaboradas as bases para a segunda fase das axudas? ¿Van a ser as mesmas que as da primeira? Tuveron vostedes moitas críticas cas bases, as cuales pagaron, recordo. E ben, vou a rematar xa dicindo que, bueno, o sea, temos os orzamento, o sea, o remata o ano e non temos borrador dos orzamentos, teñen vostedes maioría absoluta e finaliza o ano e estamos sin orzamentos. Agradecería que canto antes non lo presentaran, máis tempo teríamos para preparalo. E despois desta batería de preguntas que acabo de facer, vou a facer un robo. Vou a facer un rogo e que lle quede moi claro a todos vostedes. A voceira do BNG e o grupo municipal do BNG está facendo o seu traballo, que é control e fiscalización. Vale? Por moito que os ameacen, por moito que os presionen, non van deixar de facer o seu traballo. E agardo que lle quede moi claro que nin con ameazas, nin con presións me van tapar a boca. Moitas grazas e nada máis. Gracias, Sofía. Érica, o Adolfo. Sí. Érica. No. A ver. Vale. Vou intentar ser breve. Vamos a ver, unha das primeiras preguntas que se leva feito xa repetido aquí en moitas ocasións é que non se remiten as actas da Xunta de Goberno local. Esta pregunta leva aquí dentro do primeiro pleno. E non é unha pregunta, é un rogo de que se nos permitan. Facilitáronsenos algunhas nestes últimos días, pero, a ver, logo queremos no regulamento limitar os rogos. Si se nos facilita a documentación, pois non pasan estas cousas, xa teríamos solucionado dentro do primeiro pleno. Como dicía o meu compañeiro, no transcurso do pleno, isto tamén é cuestión dun clic, prácticamente, se nos deran acceso, vale? Pedimos informes de por que a empresa que limpiaba nos días previos ás eleccións na rúa principal rematou xusto o 24 de maio, unha gran parte da rúa deixou-na sin limpar. Esta pregunta é do segundo pleno. Por que? Foi antes das eleccións e prácticamente do segundo pleno, tres cuartos do mismo. Xa podíamos tela eliminado de aquí e se non nos van a respostar, pois decir, non vos vamos a respostar, non vos queremos contestar a eso. Pois xa transmitimos os veciños. Cando se nos van a dar os pregos do estudio económico que se falou publicamente o alcalde para privatizar o lixo e a limpeza viaria? Porque máis o secretario di que non existen. Entón, esta é outra desas preguntas que se fixo o 12/9/19, en setembro do ano pasado. Levamos máis dun ano facendo, así se di, no, o alcalde dixo isto publicamente, pero era mentira, pois eliminamos a pregunta e santas Pascuas. Hai veces que con ser claros e transparentes eliminamos moitas preguntas. Por que se contrataron empresas para limpar a Galeña Azul e a Praza de Bastos contando cunha lista de contratados de contratación de traballadores temporais para edificios municipais? Esta tamén é unha pregunta do 3 de novembro de hai un ano. É dicir, son preguntas que xa podíamos ter eliminado de aquí e resumíamos. Expediente de cancelación de débedas por prescripción. Preguntámolo
O 12 de julio do ano 19, xa hai máis dun ano tamén, seguimos en resposta. Documento de concesión de ocupación do chan público a empresa que tivo 4 coches ocupando a Praza Maior durante a Semana da Festa do Pulpo. Semana da Festa do Pulpo do ano 19, pedímolo 14 de agosto, ou igual que as contas desglosadas da Festa do Pulpo. E seguimos esperando por estas respostas e estas documentación. Copia de expedientes de contratación de persoal do derradeiro ano, desde marzo, que isto tamén é darnos acceso informáticamente, telemáticamente, darnos acceso e nada máis. E se non, non van a querer facer, a ver, despois din que non están por negar documentación. Fíxose algo con respecto ás denuncias sobre as eivas de seguridade no Parque Infantil da Alameda? Esta tamén é de hai un ano aproximadamente, que tamén seguimos sin saber se se van a abrir ou non. Informe sobre as obras da rúa Aquilino Sánchez que voltan a estar afundindo e pedimos por escrito o 3 do 11 do 19. Pero que aquí xa nos respostaron. Pero claro, respostáronnos que sí, entrara dentro da garantía, pero que volve a estar igual. O sea, volve a estar vixente. Entonces xa a pregunta é... que queremos acceso ao expediente, queremos acceso para saber se se fixo a obra de inicio correctamente, se estaba correctamente feita, se aos cartos que se invertiron invertironse como deberá ser, e como van a solucionar isto, claro, se vai a ser dunha vez por todas. Queremos saber se anunciou aí 400.000 euros ou non sei cantos, 4 millóns de euros en obras, entendo que en asfaltados e demais, e queremos saber se no plan de bacheo están incluídas pois a Rúa Castelao, o Freixo en Partovia, os baches en Arcos, algunha cousa máis, se está incluída a zona de Corzos, bueno, todas estas cousas. Queremos saber nós porque nos lo preguntan os veciños, basicamente. O arranxo prometido para a Rúa Ourense. Vostede xa respostou en varias ocasións en medios de comunicación que iban a invertir primeiro 2 millóns de euros, agora son 400.000, pero os veciños o que queren é un arranxo de xeito inmediato, inda que non esperen por esa obra faraónica, que seguramente irá para largo, pero queren non poder andar polas súas aceras sen mollar os pés. Entonces, si poideran, por favor, pegar as losetas nas aceras, facíanlle un gran favor sin tanta inversión. Cando se vai retirar o poste perigoso que afea o cruce entre Marcelino Parrondo e Curres Enríquez, e que ademais impide o paso de sillas de cadeiras de rodas e de carritos por a continuación da acera, porque levámoslo tamén preguntando, pois, dende primavera. Bueno, está xa o afundimento dunha rejilla no balneario. Esta destas cousas que son pequenas e se xa o tuvera arranxado, pois xa non miña a pleno todos os plenos, que sería cuestión de que o arranxase. Tamén a pregunta de se se van a pagar as axudas que despois de 9 meses que levan de retraso, se se van a pagar todas as axudas, porque só cobraron 150 persoas de 290. E cal é o criterio a seguir para darlle a unhos e a outros non, porque están todos agardando. Tamén queremos pedir o expediente do Plan Integrado de Emprego e do Obradoiro para saber que aconteceu exactamente, que foi o que aconteceu para perder algo tan importante cando fai máis falla por parte do Concello do Carballiño. Cando se van a poñer en marcha as cámaras da Alameda? Vai facer 2 anos, casi vai facer 2 anos tamén que estamos preguntando esta pregunta, porque foi dentro do primeiro pleno e sigue sin responder. Plan de seguridade que se pediu para a travesía de Compostela 25 de xullo e tamén para a estrada de Rivadavia. Tamén pois, queríamos saber xa que a 25 de xullo corresponde ao Estado, pois se se lle vai reclamar ao Estado, igual que as reclamacións que se estuvo facendo a Xunta de Galicia de que se inclúa nos orzamentos, pois se nos orzamentos do Estado tamén se lle vai reclamar que se inclúa unha partida para arranxar esta rúa do Carballiño.
veciños de Miomás que demandan un contenedor. Esta llevámosla preguntando dende hai un ano. Si non o van a facer, tamén o poden decir. Mira, non o imos a facer. E nos decimos aos veciños, mire, o alcalde di que non o vai a facer. E xa quedamos todos tranquilos e non volvemos a facer esta pregunta. Xa falamos con ele, non? Xa falei eu con ele. Pero se respostaran, nos saberíamolo. Entonces faríamos a pregunta ou non a faríamos, ou tacharíamola. É que a veces é tan sinxelo non como para facer un reglamento estricto, sino respostar as preguntas, non hai máis. Que xestión se fixeron dende que gobernaron para a apertura da xanela da venda de billetes na estación de tren? Esta é outra pregunta que tamén se está, respostaron cando mandou as respostas ao secretario, as que lle pareceron, e a outras siguen aí pendientes. Como está o prometido regulamento para a nomenclatura de viais que se acordou de facer? Daquela falábamos de facer unha calle, de darlle unha calle a Tupino no, en Flores, e quedou aí, no olvido, tamén o regulamento. Cando se vai a convocar a comisión para a renovación do centro de saúde? Porque sería importante que se lle piden os cartos á Xunta, pois saber que é o que se lle pide normalmente, queren ver proxectos ou ideas, xa tan xiquera. Xa están rexistrados os terreos da fábrica de papel a nome do Concello? Esta tamén é unha pregunta que está dando o primeiro pleno, é un sí ou non, e que tampouco é tan difícil de respostar. Está parado o expediente da taxa do lixo de Arcos, porque as cartas seguen chegando, entonces é outra que tamén, se hai transparencia, pois se resposta non se repite máis, é dicir, están ou non están, porque aquí di que está paralizado, pero despois siguen chegando as cartas, ou están ou non están, por qué? Vaise contratar a persoal para servicios sociais para poder dar altas de axuda no fogar e non seguir perdendo horas cando hai demanda destas? Porque hai traballadoras que están dende hai anos, que xa teñen moita antigüedade, que están con medias, e aquí hai demanda, e non sei, o mellor están escasos, hai que saber se se vai a... Se o tema é que están escasos de persoal, vaise contratar. A árbore caída na finca particular en Conzos no tendido eléctrico, seguimos na mesma, este é como da rejilla do balneario. Son cousas que, se solucionáramos, xa non estaban aquí as preguntas outra vez. Que se considera mellora de emprego? Xa o preguntamos por escrito. Sabemos que nin por escrito, nin oralmente. A ver se non lo responden. Na plaza das Monxas, os días de feira, pois segue habendo problema, ora co tema do COVID máis, acumulanse ali as familias para recoller os nenos. Vanlle dar algún tipo de solución a isto? Sabemos que xa había o problema de que ao mellor non entraba unha ambulancia se facía falta, pero ademais agora temos o problema do COVID. Non sei se lle van dar solución a isto. As tapas na acera do balneario, eu non sei de quen son esas tapas, nin que fan ali. Agora xa se están separando, si que se ve que hai un buratazo para baixo das tapas na acera. Bueno, non sei se pensan arranxar, se lle pensan demandar a quen sei se é do Concello, se lle pensan demandar a quen sei se é que o arranxe. Outra cousa, e aí un derrubamento impedindo o tránsito nunha estrada en Vilar de Veiga. A ver se o poden arranxar, xa leva un tempiño, a ver se o puderan arranxar para que poidan circular pola estrada. E tamén, outro tema así un pouco de deixadez, na pista vermella trasladounos un veciño que leva máis dunha semana pasando por ali, hai unha valla tirada das escaleiras de mala maneira, as cintas que estaban acordoando xa están rotas desde hai un montón de días, que non paseía por ali e non o vin, porque senón xa coloco a valla, que dá pena de aquilo ali, non se sabe se a pista vermella está cerrada, se non está cerrada, se que van a facer. Como poden comprobar, de todas as preguntas que fixemos, solo seis preguntas son novas, as outras todas son reiteradas, que podíamos abreviar bastante. Despois gustaríame saber, en breve, pois como están o estado das mocións, porque hai mocións que xa aprobamos en pleno, que se aprobaron e que non sabemos como están, como o do afundimento da Avenida do Balneario, non sabemos se esa vai entrar no presuposto ese tan amplo de 4 millóns, se van a facer algo con ela en algún momento, porque aprobado está en pleno, o grado de execución para catalogar e actuar nos edificios abandonados, esa moción tampouco sabemos como está, o grado de execución da moción para construir parques para mascotas,
está no olvido tamén, pero que foi aprobado en pleno. Que xestión se fixeron dentro do goberno para a apertura das, esta xa comentamos, como está o proxecto da Casa da Xuventude, tampouco vemos avance ningún, e pois fixose algo para recuperar a feira do Carballiño, que tamén se aprobou en pleno, e queríamos saber como estaban esas mocións que se aprobaron, que foran aprobados por todos. Gracias. Bueno, No, tranquilo. Espero un minuto solo. Espero que un minuto eu acabo pronto. Nada, bueno, vamos brevemente. Primeiro, o tema dos parques infantis e a pista vermella. Se hai algunha posibilidade de que se abran antes de que chegue, de que se nos diga que a vacuna xa é efectiva ou que hai un medicamento, porque senón a verdade que digo, a ver se tendes aí algunha posibilidade de traballar nalgo que lle dé posibilidades aos rapaces de poder disfrutar destes espacios. A mesa local de comercio. Fixamos consultas a tampas e hai algunhas que o 79% no, prefieren que estén pechadas. Digo, xa vos pasaré un informe, pero un pouco estamos traballando ese tema. As AMPAs deciden sobre isto. Eu pensei que as AMPAs decidían sobre o que pasa en cada colegio. E o 79% de que participación? ¿Eh? O 79% de que participación? Non sei, digo, vamos a ver. Digo que estamos facendo ese tipo de cosas. Eu digo, vamos. Pero si, xa cantaba circulando era oficial do Concello. Sí. Claro. Sí. No, o oficial do Concello non había ninguna, non dixemos xa. Perdón, sí, sí. Entonces van a facer un informe? Sí, sí. Van a facer un informe sobre a... Oficial. Que bueno, es que o Concello fixo unha enquisa oficial, pero non mintan. O Concello fixo... Señora Sobrado, fixo vostede... Perfecto, e agradezco, xo. Nosotros non sabemos si decidir, si se abren mal, si non se abren... Perfecto. Decidimos consultar por medio de las AMPAs a los padres. Perdón, al Concello. Simplemente a los padres, pero a todos los padres, porque no nos vamos a juntar ahí. Entonces, preguntamos a todos los padres y la respuesta es la que os está diciendo la Una de ellas. Gracias, perfecto. Nada, entonces, perdón, un segundo, niño, un segundo, niño, no sea claro, alcalde. Que por favor, vamos a ver. Un segundo, esto pregunta. Tenga palabra Argimiro, vale. Tenga palabra Argimiro. Carmiro. Alcalde, estaba ya pedindo, non se poña así porque ya estaba pedindo se podía facer unha pregunta. Ao acabar a Ximiro, a min quédame contestado simplemente cando un pai e unha nai me pregunte e lle dicir que vai aos seus órganos reguladores, que son as AMPAs, para este tema. Bueno, é o que eu entendo, vamos. E eu pídolle que cando interrompa outro home, que se poña igual que como se puxou comigo, vale? Mesa local de comercio. Que hai un montón de actividades, é unha lei que é obligatoria dende o ano 2011, é que non é máis que xuntar aquí a quen teñen que vir, que isto faise dun día para outro. Sí. A ver, Silvia, non tes a palabra. Silvia, non tes a palabra. Xa o sei. Mándamole por escrito. Que non se espere por nadie, faise unha convocatoria, punto. Vale. E xa está, é fuera. O que poida vir que veña e o que non, que atenda as consecuencias. É que senón, isto... É que o problema é que se van facer actividades que mellor teñen que pasar pola mesa local de comercio. Os contenedores, os tapacontenedores que se puxeron aquí, non? Aquí, sí. Eso é, na Praza da Mina. Hai un contenedor dos grandes, eso hai que movelo. Hai que movelo para que se vexa máis visible o dibuxo dos tapacontenedores que se fuxeron e hai que poñelo o contenedor, senón cando vas pasando principalmente co coche, que a súa dirección única dá unha sensación fea, vale? Cando é unha cousa que a verdad que é un tema que feito desde a Asociación Terras Mancomunidade Turística Terra de Gavia que quedou bastante ben. Que se vai facer ou que tendes previsto facer co tema ahora de comunicación, ca xubilación da persoa que levaba o tema de comunicación e demais, tendes algunha idea? Aquela praza estaba para, se mal recordo, para amortizar na RPT. Tendes algunha idea, algo que se poida dicir ou estades pendiente de algo? Pregunto, vamos. E digo isto porque, claro, despois, onte vexo algunha nota de prensa
que me desconcerta un pouco, vale, son as típicas notas de prensa que suelen salir en domingo, en sábado, tal. Esta é referida ao parque ao futura ampliación do parque empresarial. A nota de prensa non ten ni pé ni cabeza, quero dicir eu. Non ten nada que ver co que aprobamos aquí. Entonces digo porque teñades un pouco de control sobre o que se virte na opinión pública, porque vese que é como un artículo que se fai eco do que di o Concello, e ali vense a dicir que sea o suelo estatal de Atlántico anuncia o inicio do estudio de viabilidade, porque a ver se vai facer a obra. O sea, non ten moito xeito. Se o vedes referido ao que se aprobou, non ten moito, non ten moita, non, falta de peso e certeza, vamos. Estamos a finais de ano. Vaise ou non se vai a sacar o servicio do lixo da Diputación? Porque eu eso creía entender que era por exercicios naturais ou algo así. Quero dicir eu que era un tema que estaba desvalorando, era un tema que desde a alcaldía xa se dixo que se falara con algunha empresa para ver a viabilidade ou tal, e simplemente pois para saber. Temos queixas de xente que se presentou ao tema das axudas, que lóxicamente das axudas polo tema do COVID, os autónomos, que claro, nadie sabía que iba a pasar o que pasou. E hai xente que viña pagando os alquileres pois en mau, pois porque iba por ali a persoa dona do tal, e estas cousas todas estáse pedindo a xustificación vía conta bancaria. Entón, eu non sei se é posible unha excepcionalidade, porque isto foi un caso excepcional, nadie sabía que iba a ter que ir ao banco porque iba a vir unha pandemia. Vale, entonces nese sentido non sei se se pode facer algo, non o sei, pero a verdad que hai malestar por ese tema, como hai malestar tamén polo feito de xente que ten o negocio aberto no pobo, pero que censalmente está en mellor en Boborás ou noutro sitio, cando o negocio ten aquí, e era unha axuda para o negocio. Eu penso que, bueno, temos que fiscalmente, claro, pero temos que pensar que o negocio ten aquí, a apertura aquí, e o local, se ten problema, vai cerrar aquí, non vai cerrar noutro sitio. Bueno, en principio, pois penso que non teño nada máis. É o tema, porque sei que estaban marcadas para poñer o alumbrado tanto na Rúa Colombia como en Puerto Rico. Non sei se, non é porque teño a Celso aquí que vive ao lado, vale, pero que é unha zona bastante oscura, non sei como tendes, porque ali marcouse como para poñer farolas ou algo, alumbrado das festas xa está dito. Nada máis, moitas gracias. Sí. Podo añadir un robo? Un robo. Sí. E este, eu iba a facer unha pregunta, que era, como pode ser que si a enquisa non é oficial do Concello, o Concello vai a informar? Que vostede respondeu ao gemido, pero fora a pregunta. Claro, o Concello pregunta. Fora da pregunta. Para saber a opinión dos pais. Vale, pero... Eu hai moitos que me din... É que me está dicindo que non é oficial do Concello. Eric, hai moitos que me din, non os abras, e outros que me din abre. Vale, eu personalmente como nai non me chegou ninguna enquisa, por si yo están facendo a todos, é dicir que non está chegando a todos os sitios, pero bueno, Nauceira. Non, Nauceira. Bien. E sobre todo, quero un rogo. Eu quero o mismo trato que os meus compañeiros. Vale? Tanto en tempos, en interrupcións, como en permiso. Porque estaba lle pedindo educadamente si podía tomar a palabra. Fíxome un desaire que non lle fai, discúlpeme, deu-me a palabra. Si me deu a palabra, deixeme rematar. Fíxome un desaire que non lle fixo a ningún dos meus compañeiros. Vale? Compañeiros. Porque o Ricardo Perea, portavoz do Partido Popular, interrumpiu a Sofía 4 minutos e pico nunha intervención. E non lle fixo ningún desmán, ningunha demanda interrumpilo. Deixou-no rematar. Eu estaba lle pedindo educadamente a palabra, que non estaba interrumpindo, estaba lle dicindo, señor alcalde, podo facer unha pregunta, un inciso. E contestoume con un desaire. Por favor, quero que estas cousas non se sigan repetindo neste pleno do Carballiño. Gracias. Vale, levantamos o pleno.